Finalizan as obras da nova glorieta da Barquiña e da mellora da C550 ata a Alameda de Noia, proxecto desenvolvido pola Xunta, no que se investiron máis de 1,1 millóns de euros. A Barquiña en Noia está de estrea. Logo de máis dun ano e medio de traballos, rematouse a nova glorieta neste punto da vila noiesa, ademais das obras de mellora da travesía AC550 ata a Alameda do municipio. Actuacións que desenvolveu a Xunta nas que se investiron 1,15 millóns de euros. Esta mañá, a conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, María Martínez Allegue, supervisou a finalización desta intervención. Xa sabedes, dende esta Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras temos obxectivos moi claros. Un deles é vertebrar o noso territorio. Nese sentido, teño que decir que traballei nun concello moi cercano, no concello de Lousame, hai máis de 20 anos e non había nin AG56, non había nin no corredor Brión-Noia, ni había a variante de Noia. Entón, é claro a aposta que a Xunta de Galicia está a facer polo concello de Noia e por a súa contorna e tamén, por suposto, nun eido clave e fundamental que é a seguridade viaria. Neste sentido, nesta obra que vemos de rematar, como ben explicou o xefe de servicio da Axencia Galega de Infraestructuras, sustitúese unha intersección por unha glorieta. Para garantir a seguridade viaria necesaria, tamén se habilitaron 1,3 km de senda nunha das marxes da C550. Que permite tamén ese desplazamento peonil, sostible, verde, que é outro dos hitos que ten esta Consellería. Por suposto tamén a conservación e mantemento das nosas estradas. Como sempre digo, temos unha tarefa máis complicada, quizáis, que outras comunidades autónomas pola nosa orografía e pola nosa dispersión territorial e polo feito de que só en nosas estradas autonómicas temos 5.500 kilómetros de estradas, pero niso a Xunta de Galicia, esta Consellería, inviste anualmente máis de 50 millóns de euros en conservación e en limitación de treitos de concentración parcelaria e tamén estamos a facer sendas peonís. Martínez Allegue estivo acompañada de membros do goberno local e encabezado polo seu alcalde, Santiago Freire, que agradeceu á Xunta a posta en marcha e finalización destes traballos cos que se incrementou a seguridade viaria e peonil. Que supoñen unha mellora significativa na seguridade viaria, na organización do tráfico neste percorrido dende a Glorieta da Barquiña ata a Alameda de Noia e tamén unha renovación importante tanto no firme como nas beiras rúas e demais. Pero tamén queremos aproveitar a ocasión para trasladarlle á conselleira a necesidade de outras actuacións complementarias nesta mesma glorieta para seguir mellorando digamos, a regulación do tráfico na mesma e seguridade viaria e unha serie de actuacións que entendemos que son precisas para levar a cabo eses remates. Para logo facer a transmisión da titularidade de vía ao concello noiés, Freire aproveitou a visita da conselleira para trasladarlle algunhas necesidades do municipio, como o cambio no plan xeral de ordenación municipal.